a todas e a todos, profesorado, familias e amizades do noso alumnado graduado. Hoxe, 18 de xuño de 2024, é un día moi especial, xa que celebramos a graduación dunha nova promoción de alumnas e alumnos do TEC Campo Novo que comezou a súa andaina no noso centro alá polo ano 2018. Este auditorio xa está preparado para recibir con entusiasmo e ledicia aos verdadeiros protagonistas deste evento, que xa están desexando entrar e para os que os pido un gran aplauso de benvida. Comenzando con este ano. Alumnas, titoras, titores, representantes da AMPA, mestras, mestres, nais, familias e público presente. Boas tardes e benvidos a este acto de graduación. É unha honra para mí dirixirme a todos vos nun día tan emotivo, a vosa graduación, alumnas e alumnos de sexto. Seguro que estades un pouco nerviosos e nerviosas. Pois eu tamén o recoñezo, porque é a miña primeira vez. Permitidme que me dirixa primeiro a vosas familias, as vosas nais, aos vosos pais. Quero vos agradecer a constante colaboración, implicación e axuda recibida durante este tempo. O apoio foi fundamental. Familia e escola deberían remar sempre na mesma dirección, aínda que a veces as amarexada, sobre todo cando hai. Tamén quero poñer en valor o traballo realizado polos meus compañeiros e compañeiras, eses mestres e mestras que vos acompañaron ao longo desta etapa. Esforzáronse sempre por atender as vosas necesidades e inquedanzas, para ofrecervos unha ensinanza personalizada e motivadora, por educarvos en despertar a vosa curiosidade, fomentar o pensamento crítico, nutrir a capacidade de ver o mundo con ollos novos, coa finalidade de que cada persoa poda topar o seu propio camiño e contribuir de maneira significativa á sociedade. Non quero esquecerme da importancia de todos os traballadores e traballadoras do centro, persoas da limpeza, secretarios, secretarias, a estimable axuda do noso conserxe Jaime, tan importante no día a día da vida do colexio, e como non, a nosas nais, a nosa AMPA, a nosa representación da AMPA, que tantísimo argalla e fai realidade proxectos que levaredes con vos no voso corazón. Agora diríxome a vos, alumnos e alumnas, que son os grandes protagonistas de hoxe. O acto de hoxe é un momento de celebración, aínda que teña un puntito de textura.
porque non hai que recoñecerlo, verdad? Pero sobre todo é o inicio dun novo trayecto cheo de ilusións, inquedanzas, descubrimentos, desafíos, novas aprendizaxes e amizades. Quero felicitarvos por ser que de chegar ata esta meta. O camiño nunca está exento de atrancos e vos, rapazas e rapaces, sabidelo ben. Baixadas de nota, riñas cos amigos e amigas, nervios cos exames, o curso tan difícil aquel cando sufrimos todos a pandemia, e vos, especialmente, como pequenos grandes heróis de 7, 8 e 9 anos, mostrársenos a vosa capacidade de adaptación, de superación, e ser quen de acatar moitas normas novas. A vosa andaina connosco comenzaba lá polo 2018, aínda que realmente xa fora no 2015, cando vos asomabades pola nosa versa para ver aos vosos irmáns desa escola Crespo Rivas. Aquí presentes quixeron estar as vosas profes, mestras, para acompañarvos neste día tan importante e moitos e outros mestres e mestras que vos guiaron durante esta etapa. Agora emprendedes un novo camiño, como dicía Antonio Machado, caminante non hai caminos, se hace camino al andar. Valorad o que tedes, aprendedes os vosos erros para enriquecervos no coñecemento e actitudes e recoñecelos para non volver a cometelos. Como estudantes, pero sobre todo como persoas, apoiándovos sempre nas persoas que vos queren e vos cuidan. Nunca perdades o desexo de descubrir, explorar, coñecer, non deixedes de esforzarvos para loitar polos soños, polos vosos soños, porque o talento ten que ir collido da man do esforzo, da perseverancia, e non sempre podemos elexir a música que nos pon a vida, pero podemos elexir como bailala. E o máis importante, intentar ser persoas honestas, respetuosas, solidarias, empáticas e leales cos vosos principios. Nunca vos esquezades de valorar as nosas tradicións e aportacións dos vosos maiores e contribuir a construir un mundo mellor para todos. E, por último, lembrade que seguiremos aquí, non vos esquezades do colexio, dos vosos mestres e mestras, dos vosos cuidadores e cuidadoras. Todos formamos a parte da vosa vida. Teredes sempre aquí o voso fogar, sabedes. Agora é tempo de descanso, diversión e pasalo ben. Moita sorte ata sempre, chicos e chicas. Continuamos o acto coa lectura dun texto elaborado polo alumnado de sexto A a cargo de Cies Ares e de Mauro Moldes para a posterior actuación de todo o grupo que cantarán e bailarán a peza Figa, de Panxugueiras. Hola, queridos profesores, profesoras, compañeros, compañeiras e familias. Hoxe é un día moi especial que queremos compartir con vos, xa que formastedes parte desta etapa que agora está a piques de rematar. Primeiro de todo, agradecer a paciencia e dedicación de todos os profesores e profesoras que nos estiveron acompañando desde infantil. Pois hoxe somos mellores persoas por ensinarnos tantas cousas interesantes e importantes, desde o abecedario ata o dificultoso análisis sintáctico. Ou en mates, desde as tábuas de multiplicar con cancións ata os cribadores de cabeza das operacións combinadas de fraccións. Pero sempre estivestes aí para axudarnos en todo momento e poder entender o mellor. En especial, grazas a Paz pola súa paciencia e capacidade para resolver un conflicto que outro. Nosa profesora Silvia e tamén a Luís, porque cando vayamos a Londres non imos pasar fame. A Manuel por axudarnos a estar en forma e a Visi por despertarnos un gran interese pola música. Tamén queremos dar as gracias ás familias que tanto se preocuparon porque les dásemos as tarefas ao día. En fin, que faríamos en o grupo de WhatsApp? Por último, gustaríamos dedicar as últimas palabras deste discurso a todos os compañeiros cos que pasamos moito tempo xuntos e agora non compartimos
iremos todos ao mesmo camiño. Pero quedarán os recordos de xogar nos tan deseados recreos, as risas compartidas ou as divertidas excursións. Desexamos vos moita sorte a todos e a todas na nova etapa que comenzaremos en setembro. Agora, deixámonos coa nosa actuación. Nunca subas para arriba, que todo ten de caer, para falar faltas doutros, ningún día de haber, as mulas sempre de min, as mulas de min e doutros, mi inferno tes unha cama, para te deitar un pouco. Atended tú primeiro que nunca se perde ninguén, perdense por murmurar, da vida de cada quen, perdense por murmurar, da vida de cada quen. Atended tú primeiro, os demais non é. Non teñas tanta amargura, nun corpino tan pequeno, vaiche empodrecendo, ata acabar co almaguento, vaite dar rexoumeiro, rexo para a túa casa, se na miña casa hai fume, na túa queima que abrasa. Atended tú primeiro que nunca se perde ninguén, perdense por murmurar, da vida de cada quen, perdense por murmurar, da vida de cada quen. Atended tú primeiro, os demais non é. Benvidos e benvidas, estimadas familias, profesorados, alumnado do CEP Campolongo, ao noso gran acto de graduación. É un honor para min, Pablo Macieira, e para a miña compañeira Vera, tomar a palabra en nome dos nosos compañeiros e compañeiras neste día tan especial que marca o fin dunha etapa moi importante nas nosas vidas, a primaria. Haber chegado ata aquí debemos a axuda dos nosos familiares e profesores e tamén ao esforzo que fixemos nós mesmos. Queremos empezar por dar as grazas ás nosas familias por todo o cuidado, cariño e atención que nos dedicastes. Sabemos todo o esforzo que vos levou, pero parece que mereceu a pena. Ao final, os vosos fillos e as vosas fillas conseguiron graduarse. En segundo lugar, gustaríamos agradecer a todos os profesores que tivemos que nos ensinaron e, sobre todo, aguantado ao longo destes anos. En especial ao noso gran querido, apreciado e eloxiado, ao noso gran mestre Sergio. Por prepararnos para o instituto e, sobre todo, explicarnos tamén o mínimo común múltiplo que nos servirá de moito na vida. O que máis non teremos de menos serán as risas nas clases, as obras de teatro e as veces que Sergio nos contaba a súa vida en matemáticas. Tamén debedes saber que nos esforzamos moito por ser vos alumnos e alumnas, e vos fillos e fillas, ainda que algunhas veces tivemos máis éxito que outras. Ollo para a camandulada.
Como digo noso mestre Sergio, esforzo, traballo, sacrificio e constancia as claves garantizadas do éxito. Moitas grazas a todo o profesorado. Silvia e Luis, mestres de inglés. Mili e Demelsa, mestras de religión católica. Misi e Susi, mestras de música e danza. Manuel, mestre de educación física. Ana, mestra sustituta. Sofía e Iria, mestras de prácticas. E ao noso gran conserxe, Jaime, por ser tan eficiente e resolutivo. Mestre Sergio, o noso mellor mestre, queremos moito. Moitas grazas! For all that it was rough, but lately I've been doing better. Then the last 4 cold Decembers I recall, and I see my family every month. I've got a girl my parents love. She'll come and stay the night, and I think I might have it all. And I thank God every day for the God He sent my way. But I know the things He gives, He can take away. And I hold you every night. There's no feeling all that you used to. But there's no man as terrified as the man who stands to lose you. Oh, I hope I don't lose you. Please stay. I want you, I need you, oh God. Don't take. Take it, don't take it, please stay. I want you, I need you, oh God. Feeling sane. It's been a while, but I'm finding my way. If everything's good and it's great, why do I sit and wait till it's gone? Oh, I tell you, I know I've got enough. I've got peace and I've got love. But I'm up and I'm thinking I just might lose it all. I need you, oh God. I need these beautiful things that I've got. A verdadeira intervención será a de Alba Santos e Beiso Solar en representación do alumnado de sexto C, que cantarán e bailarán posteriormente Come on Me de Bruno Mars. Queridos compañeiros, mestres e familias que hoxe viñestes a celebrar o final dunha etapa, a nosa educación primaria. Gracias a todos por asistir. Tivemos a sorte de medrar nun gran colexio, onde nestes 6 anos temos aprendido, medrado e madurado moito. Bueno, o de madurar uns máis que outros, que te digo. Divertímonos moitísimo e compartimos momentos alegres con moitas anécdotas. Enchemos as nosas mochilas coa serenidade e a felicidade que aportan os bons momentos e as cousas feitas con cariño. Ainda que pensando no noso futuro, tamén estamos nerviosos e emocionados por ir ao instituto. Que nos esperará aí? Máis deberes, seguro. Bueno, agora falando en serio, queremos agradecer aos mestres a súa infinita paciencia e desempeño.
ensinaronos un montón de coñecementos e coa súa dedicación axudaronos a ser o que hoxe somos, persoas curiosas e con ganas de novos retos. Moitas grazas. As nosas familias agradecerles o seu amor incondicional, onde sempre estiveron dando todo por vernos sorrir e por axudarnos a ser mellores cada día. Todas as grazas que vos deamos nunca serán suficientes. Queremos vos! Este ano pechamos un capítulo de Comeza Outro. Levamos connosco recordos maravillosos e moita moliña polo que deixamos atrás, pero tamén estamos listos para as novas aventuras que nos esperan. Compañeiros e compañeiros, conseguímolo. Sen vos, esta etapa tan importante non sería o mesmo. Agora é o noso momento para deixar huella. O mellor está por vir. Moitas grazas e todos e bo verán! If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll let the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light to guide you. Oh, find out where we may go when we are called to whatever friends I need. You can count on me like 1, 2, 3, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah. Chegou o momento de subir ao escenario con grupos de 5 para poñervos as becas, e diso encargaránse a directora María de los Reyes Carballo, a titora de sexto A Paz Berea, o titor de sexto B Sergio Otero, o titor de sexto C David Quintana e a representante da AMPA María José Rodríguez.
senón tamén o camiño que percorrimos xuntos con moitos desafíos, oportunidades e retos. Ata unha pandemia mundial onde tivemos que reinventarnos ata chegar o día de hoxe. Agardamos que vos sintades orgullosos do vosso traballo, tempo e esforzo invertidos, do que conseguíchedes, como nos pasa a nós, o profesorado, as familias e as vosas amistades. Finaliza unha etapa da vosa vida e comeza tamén outra moi importante para a vosa formación como persoas, onde a superación e autoestima, o compañerismo e espírito colaborativo, a tolerancia, o respeto á diversidade, a responsabilidade, a participación nunha sociedade máis inclusiva e igualitaria, e outros que podería seguir enunciando, queden gravadas na vosa alma e corazón de por vida. O noso agradecemento aos técnicos de luz e son deste evento e aos responsables da cesión do edificio administrativo da Xunta de Galicia. Moitas grazas a todos e a todas por acudir a este acto tan emotivo